presentación calquera, menos o dos dicionarios. Que vaya acabando que me levanta mau, porfa. Contamos todos os libros e cantos hai de home e cantos hai de muller. ¿Alguén terminou? Quen terminou? Vale. Non, espera, sen sentamos aínda. Nesta estantería, cantos de homes, cantos en total había? 30, ¿no? Bueno, eran 25 de chicos, 5 de mulleres. Estades escoitando o grupo de aí? Sí, sí. Es que cantos dixeron? Eran 25. No, 25 de chico e 5 de chico. Ya estabas escoitando, ainda así. E no vosso estante? Os todos eran de chico, 32. 32 de home, non hai ningún de muller. Tiña 30 e 9 de muller. Tiñas diferente ou Entre 35 e 5. Guau. Por aí, acabaste. Por aquí acabou alguén máis, deste lado. 16 de home, 6 de muller. 19 de hombres e 1 de mujer. E un de muller. Por aí acabou alguén máis? 43 en total y 10 de mujer. E o resto todo de homes. 49 en total y 1 de mujer. Uf, mi madriña. Que nos falta aí? As persoas que dixestes a poder sentar. E terminante? 34 en total y 10 de mujer. Espera un momento que nos ve. 34 en total y 10 de mujer. 4 de mujer y 20. A maioría de homes e 29 en total y 4 de mujer. e 4 de mujeres. Se agora colléramos esta biblioteca e volteásemos todos os libros que teñen autoría de home, veríades que quedan moi pouquiños de muller. Que quere isto dicir? Que as mulleres realmente non escribimos, que as mulleres realmente non existimos. Pregunteivos antes cantos libros lerades. Este só é unha parte dos que teño publicados, vale? Juvenil, infantil, adultas, poesía, como a min todas as autoras. Se agora vos pregunto polas obras de Rosalía, diredesme Cantares, Follas Novas e pouco máis. Das autoras, parece que non existimos. Non existimos nin siquiera no Día das Letras Galegas. Van 56 edicións. O que acabades de facer agora faino a Real Academia Galega. 52 edicións foron dedicadas a homes e 4 a mulleres, exactamente igual que o vosso libro de texto. Ides encontrar todos, autores e as autoras estamos invisibilizadas. Imos xogar. 1963, primeira vez que se lle dedica o Día das Letras Galegas a unha muller. A que muller? Rosalía. Fixades vos o que acabades de dicir? Dixestes na Rosalía, que pasa? Que vos aprimo ou algo? Xa, tamén vos preguntei por autores e dixestes Cabanillas, Pedrallo, Castelao, dixestes meus apelidos. Se eu digo Rosalía, pode ser calquera.
Este é un dos motivos de invisibilización, tratarnos as mulleres como se fósemos obxectos, como se non existísemos. Comezamos por denominar, porque o que non se nomea non existe. O que non ten nome non existe. Se vos dades conta, en todos os contos cos que nos educaron, as mulleres nos contos non temos nome. A ver, dicídeme como se chama a nai de Hansel e Gretel. Veña, unha máis fácil. Nai de Branca de Neve. Estou poñendo complicado, Nai de Carapuchiña. Pero non sabedes unha nai siquiera. Unha. Non se sabe. Non se sabe. Porque non temos nome nos contos. Ou se o temos, é un nome despectivo. De onde ven Cincenta? De Cinceiro. De Cinza. Sí, tal cual. Rapunzel. De onde ven Rapunzel? Nabo silvestre. A quen lle gusta chamarse nabo silvestre? Dadesvos conta que ou non temos nome ou trátasenos así como se fóramos da casa ou póñense nos nomes despectivos as mulleres. Isto que parece un problema secundario. Coñecedes este libro? Sí. Este Carrollo. Esta muller escritora presentou este libro en non sei cantas editoriais e todas le dixeron que non. Que este libro era invendible, que non llo ían sacar. E sabedes que fixo? Puxo un nome de home. Sabemos realmente se é unha muller ou un home por aquí? Non. E no momento que llo publicaron, nese momento empezou a ser supervendas e tal, e foi cando dixo que era muller. Pero tivo que buscar un pseudónimo para que lle publicaran o seu libro. Continuamos con 1987. A quen lle dedicaron o Día das Letras Galegas? Vou poñendo a ver se alguén lle sabe. Ya estamos co de tratar da familia. Supoño que lestes mogollón de Francisca Herrera Garrido, non? 2007. A quen lle dedicaron? Non tedes ningún profe ou profa de galego aquí, non? Porque senón vamos poñer finos. Veña, 2018 sí que sabemos. Pero se foi onte! Foi onte, 2018. Unha tipa. Nun obradoiro de igualdade unha tipa. Diga así, vos vais a ir, non? María. Claro que non vos soa de nada. Porque as mulleres pasamos pola literatura e en xeral, pola vida, non? Porque a literatura só é un reflexo da nosa sociedade. Creo que vos deades conta que foi onte. Estamos en 2019. Estamos falando de 2018. E a máis estamos falando dunha persoa superimportante, porque María Victoria Moreno fixo as primeiras reflexións de xénero na literatura e foi a que nos dixo: "Radiós, pero se non hai... por que non podemos poñer animais femias nos contos? Se vos dades conta, todos os animais que fan grandes heroicidades e cosas fantásticas son todos machos. E as femias somos as que recibimos todas as violencias. Que lle pasa a nai de Bambi nos primeiros segundos da peli? Morre. Bueno, por si algo, ¿verdad? La caza o algo así. Sí, algo así, no sé.
Sí, llama. Ai, pega un tiro. Péjanlle un tiro. É dicir, escopetean a nai de Van. Resultame curioso que os rapaces vos rirades e as rapazas non se riran neste obradoiro de igualdade. É bastante significativo. É unha morte violenta, é un asasinato. Un asasinato, ademais, disparado. Isto, que parece unha tontería, é como nos van educando as mulleres desde que somos pequeninos. Como nos van educando nesta invisibilidade. Temos un conto que nos di que todo é sensacional. Mola moito que papá te venda, trata a un señor que ten moi mal humor, maltrato, que ese señor peche a porta do castelo, secuestro, porque todo está moi guai se temos unhas cuncas que danzan. Que peli? A Bella e a Bestia. Ou a Sereiña, que nos di que está moi guai, que por amor perdamos a voz. Renunciemos á voz. Se nos atacan, se temos un problema, se temos que pedir auxilio, a voz é o primeiro que imos usar. E o que nos están dicindo os contos é que renunciemos á nosa propia voz. Tedes aquí un tamén moi interesante. Este. Que coñece esta saga? Luna Nova. Ah, sí. De que vai? Voluntarios que me digan de que vai. Así moi por riba. A ver, léchelo ti, non? De que vai? Bueno, vale igual. Es de una relación que es muy tóxica. Que en plan, el novio es vampiro. Es que esto lo conoce todo el mundo. El novio es vampiro y conoce a una chica que no es vampira y le come la cabeza y la acaba volviendo vampira sabiendo que se puede morir y la tipa acepta. Bueno, es que cuento muy malas cosas, pero es así. Para mí está genial. Faltache outra personaxe importante aí. El otro, el hombre lobo. O home lobo. Pero ese no lo quiero. Creo que vexades que este libro está gastado, é dicir, son os libros que ledes. Estamos falando dunha superioridade numérica. 2 homes e unha muller. E non estamos falando de 2 tipos calquera. Estamos falando dun lobo e dun vampiro. Dun lobo e dun vampiro, coa agresión que iso significa. E por se todo isto fose pouco para as mulleres, resulta que Bela queda preñada e o bicho que ten dentro vai na roendo e partelle as costelas. Imaginade, por favor, imaginade iso no vosso corpo agora mesmo. Que se vos troncen as costelas por dentro. Pero todo está moi guai e ela é super feliz porque a Edward brillalle a pelo. Isto é o que estades lendo agora mesmo. Non estou inventando, Estades lendo o maltrato. Estades lendo que temos que pasar por iso, que se nos partan as costelas por dentro. Iso é igualdade. A ver, que podedes participar que non vou morder, verdad, Que podemos facer ante esta situación? Cambiala. Aí estás, compañero. Cambiala? Por qué? Por que temos que vivir ou ler ou participar de algo que non nos agrada, de algo que nos fai dano, que nos lastima? Por qué? Porque eu agora, rapaces, pregúntovos si queredes